Benvidos e benvidos ao sétimo encontro de Xacobeo Peregrinas. Neste programa da Xunta de Galicia levado a cabo pola Consellería de Emprego e Igualdade e o Departamento de Turismo de Galicia, o que facemos é crear espazos de reflexión onde as nosas convidadas, que son mulleres relevantes por a súa aportación en diferentes áreas do coñecemento, da cultura, do deporte, intercambian experiencias vitais sobre as súas vidas e tamén sobre o Camiño de Santiago. Xa nos encontramos en diferentes camiños. No francés, no portugués, no Camiño do Norte, no Camiño Vía da Prata e hoxe estamos nun camiño moi especial. Vos sabedes que soamente hai un camiño que percorre as 4 provincias galegas? Pois hoxe estamos nel, que é o Camiño do Inverno. Este camiño que en Galicia comeza en Ponferrada e que xusto en Lalín se xunta co Camiño Vía da Prata, van xuntos da man ata Santiago de Compostela, que se cree que este camiño, o Camiño de Inverno, se creou como unha maneira de sortear ese camiño francés no inverno cando as montañas do Cebreiro estaban nevadas, pois dixeron, vamos a ir por este Camiño do Inverno. É un camiño tranquilo. De todos eles, quizáis un dos menos transitados. É o perfecto para todas aquelas persoas que buscades iso, tranquilidade, menos xente, que querades relaxarvos nese camiño, este é o voso Camiño do Inverno. E, se facedes este camiño, tedes que pasar polo concello onde nos atopamos hoxe, que é o concello de Sober. É un municipio do sur de Lugo que pertence á comarca do Lemos e forma parte da Ribeira Sacra. A todos os amantes do viño tinto galego, estades nas mellores terras, porque aquí fanse os mellores viños, denominación de orixen Ribeira Sacra. Tamén aquí en Sober consérvanse vestixios de construccións do Neolítico ata Idade de Bronce. E no ano pasado, no 2020, atopáronse restos de unha vila romana aquí no concello de Sober. E tamén neste concello, decirvos que atópase un dos edificios civís máis grandes de Galicia, que é onde nos atopamos hoxe, que é o Pazo de Sober, que hoxe en día pois, vemos que está este maravilloso hotel Pazo Eurostar de Sober. No ano 2005, que nos contaba por aí o alcalde, que estaban as ruínas do Pazo, que eran unhas pedras, e construírse este hotel que hoxe en día ten 4 estrellas, que fantástico, tanto os exteriores como os interiores, son maravillosos. A parte na reconstrucción, pois conservouse, respetouse a estrutura do antigo Pazo do Conde de Lemos, porque pertencía a este pazo a familia López de Lemos. É o perfecto este hotel para vir aquí, descansar, pasar un días, unhas semanas, o que faga falta, porque o entorno é espectacular, xa vos digo, os exteriores, os interiores increíbles, e tamén é perfecto para facer esta sétima edición de Xacobeo Peregrinas. Sei que estades seguramente ansiosos de coñecer as nosas protagonistas, pero xa sabedes que sempre temos esta charla previa, neste caso, con dúas mulleres que foron as encargadas, os seus departamentos, de levar a cabo esta maravillosa iniciativa de Xacobeo Peregrinas. Elas son a directora de Turismo de Galicia, Nava Castro, un placer terte aquí hoxe tamén, Nava. Hola, boa tarde. E tamén temos connosco hoxe a responsable do eido de Igualdade Laboral, Elena Mancha, un placer. Un placer. E a vos acompaña un artista, Sabela Maneiro, que é componente do grupo Tan Xugueiras, un placer tamén terte aquí, que será unha das convidadas, as demais xa as coñeceremos máis adiante. Bueno, Nava, comezamos contigo. Fai uns días destacabas o éxito do programa O Teu Xacobeo da Xunta de Galicia, que son esas subvencións otorgadas pola Xunta a asociacións, entidades públicas e privadas para promocionar o Xacobeo 21-22. O programa suma máis de 500 mil de proxectos concedidos e unha inversión de máis de 8 millóns de euros. Bueno, como está sendo e cal é a repercusións desta acción, non? Na promoción do Camiño de Santiago, Nava? Pois, efectivamente, dende o ano 2019 que xurdiu pois, esta primeira convocatoria que o que quería, e creo que o logramos, non? O que quería era chegar a todos os recunchos de Galicia, aos distintos concellos, que non se centralizase todo cando falamos dun Xacobeo en Santiago de Compostela ou nas grandes cidades, senón en calquera lugar de Galicia. Por iso estaba aberto ás distintas entidades locais, ás distintas asociacións, así como empresas. Participaron moitísimos proxectos, como ben recordabas, non? Mobilizouse pois tamén ata 15 millóns de euros con eses 8 millóns, e que en realidade o que logramos foi falar de o teu Xacobeo en calquera recuncho. Por que lle chamamos o teu Xacobeo? Porque, bueno, pois o teu Xacobeo, o meu Xacobeo, o noso Xacobeo, e que imos celebrando, non?
ata final prácticamente deste mes e o que ven, pois finalizarase esta segunda edición. Esperemos, bueno, a ver si con o equipo Xacobeo, que está aquí Cecilia, la comisaria, pois somos quen de poñer tamén a terceira edición no próximo ano, xa que o Papa prorrogou este Xacobeo, este ano santo, 21-22. Pois sería fantástico. Sería fantástico. A verdade que sí. No ano 2019, 1.016 persoas elixeron este camiño de inverno, como vía para peregrinar a Santiago de Compostela. En este ano 2021, no mes de agosto, contabilizábanse xa percorreran cerca de 400 peregrinos esta ruta. É un camiño moi especial, como decíamos ao principio, pasa polas 4 provincias galegas, e aparte ten unha riqueza natural abrallante, extraordinaria. Nada, quería preguntarche, aparte de todo isto que xa contei, que ten de especial, que ten de atractivo este camiño de inverno? Bueno, pois que pasa por unha recén denominada Reserva da Biosfera, que noraboa a todos os que traballaron en favor disto, por suposto, o Departamento de Medio Ambiente da Xunta de Galicia, así como o Concello de Sober e todos os concellos que forman parte da Ribeira Sacra, porque eso todo indica que imos a ser capaces tamén de conseguir que sexa candidata a Patrimonio Mundial. Que ten? Pois eso, ten esas dúas características que van a facelo pois máis singular se cabe todavía, e sobre todo pois uns canóns que nada teñen que envidiar, non? A calquera lugar do mundo, atreveríame a decir. Vas aos fiordos noruegos, que son preciosos, pero aquí tamén se ves os miradoiros dende arriba e despois a perspectiva que é a través do catamarán, sinceramente, pois merece a pena. Ese é o algo especial, ademais de que contamos con a viticultura heroica, con pois esa de Ribeira Sacra, que onte mesmo presentábamos as xornadas de portas abertas, que se poñen todas estas fines de semana de outubro pois para poder degustar estes viños e facer o camiño. E falando diso, bueno, pois a pesares de que contablemente decimos que son 1.000 peregrinos, sabemos que como mínimo un 30% máis das persoas que se atreven e que se animan a facer o camiño, pois non recollen a Compostela, pero sí que veñen e descubren o camiño. Eu o vexo polas redes, non quero facer propaganda de ninguna adega, pero hai unha adega que está todos os días sacando pois fotos e que son os recordos, e vese claramente que está movéndose constantemente o camiño de inverno. Bueno, pois xa temos máis dunha razón para facer este camiño todas as persoas que non a fixeran. Bueno, temos connosco, que xa decía ao principio, a Sabela Maneiro, é unha das componentes do grupo Tanxugueiras, que como decía ao principio, formado por 3 mulleres, elas son Olaya Maneiro, Aida Tarrío, Aida, sin til. É máis til, si que despois xa nos bota bronca. Bueno, este ano o voso tema Figa foi elexido polos Eurofans como mellor canción para poder competir con outros grandes artistas, para poder representar a España en Eurovisión. Unha canción en lingua galega, con unha mestura de música tradicional, ritmos urbanos electrónicos. A canción Figa fala da forza das mulleres para poder ser donas das súas vidas, máis aló das críticas, das envexas e dos medos. Se mirades o videoclip, xa vos damos conta, é unha pasada, a verdade que vos felicito. En ese videoclip, pois, é como unha queima de bruxas, non? Liderada por homes, pero que realmente tamén detrás hai outras mulleres, non? Que representa un pouco o que é a vida, non? Que as propias mulleres parece que moitas veces, en vez de estar apoiando, non, pois loitan entre sí. O que sí que pasa no vídeo, que ao final esas mulleres apoian a estas bruxas que iban a queimar, non? É unha mensaxe moi bonita. Pois ese vídeo, esa canción, foi a elexida por milleiros de persoas de toda España que non coñecen, que non entenden a mellor a lingua galega, pero elixiron esta canción. Non? Algo está pasando na sociedade, eu creo que algo está cambiando. Non? Sí, eu creo que o que é o idioma pois é que é algo que ten que sumar, non? E algo que desde cando saber varios idiomas pois resta, desde cando coñecer varias culturas ou amar a túa cultura resta, non? Que temos que estar orgullosos de ter a cultura que temos. Pero xa polo tema da muller, non? Que está falando da muller, do empoderamento feminino, non? Algo cambia na sociedade. Que ao final son as vivencias que podemos ter calquera muller en diferentes ámbitos da vida, non solamente nos traballos, sino pois relacionándonos ca xente, non? Socialmente. E creemos que é algo que hai que falar abertamente, porque se fala abertamente pode chegar a todas as persoas que en verdad perdón,
que en verdad non se paraban a iso, non? Creo que cada vez hai máis consciencia, cada vez estamos mudando as cousiñas, pero é o noso deber. O noso deber decir, pois mira, pasa isto e hai que falalo. E aí estamos nós, as tanxugueiras e moitas máis que estamos pois a prol da igualdade e loitando porque se nos dé un respeto e o noso sitio. Moi ben, Eu non pido máis, pero o meu sitio sí. Estupendo, claro que sí. E, bueno, creo que vamos por bo camiño, sempre o decimos, pero é certo, son pasos pequenos, pero pasos fortes e firmes. Bueno, estamos contigo agora, Elena Mancha, que é responsable no campo de igualdade laboral. Que está a facer a Xunta de Galicia, en este caso, a Consellería de Emprego e Igualdade, a través da área de relacións laborais que ti dirixes, para mellorar a concienciación do tecido empresarial galego no tocante á igualdade de oportunidades entre mulleres e homes no eido laboral? Que actuación se está levando a cabo para axudar as empresas a garantir a igualdade laboral dos seus empregados, Elena? Bueno, antes de nada, una moi corta contextualización, ¿no? Está claro que a igualdade é algo que creo que temos interiorizado xa todos nós, ¿no? En xeral, homes ou mulleres, temos interiorizado a idea de igualdade, é algo que está na lei, pero que é algo que sabemos. Pero, sin embargo, no eido laboral, no eido do tecido empresarial, existen desde sempre en Galicia, en todo o Estado, unas inercias, unas situacións que levaron a unha muller a unha situación de inferioridade. Eso é conocido, non? Son os conceptos da fenda salarial, brecha salarial, o teito de cristal. Que temos que facer dende a Consellería, dende a Xunta, non? Conseguir, primeiro, visualizar este problema, esta situación, non? Un exemplo, os nenos e as nenas, a mocidade cando decide onde quere traballar, se sigue rixendo por un tema de xénero, non? As mulleres tenden a un tipo de traballo, os homes tenden a outros. Eu sempre poño o exemplo dun taller. Se vas a un taller sempre encontras, non? Vas a reparar o teu coche. Os homes no taller, non? Cos maquinarias, co mantemento, non? E as mulleres na parte administrativa. E logo, cando ves o convenio colectivo, que é o que gaña cada un, ves que justamente o salario da parte masculina é máis alto e da parte femenina é máis baixo. Para chegar a eses postos, seguramente ten os mesmos estudos, ten, por exemplo, unha formación profesional. Por que pasa iso? Eso é o que tenemos que singularizar, que visualizar. Non pode ser que vayamos no mismo senso, que sempre sigamos, moitos, non sempre é o normal, pero moitas veces pasa que seguimos esa trayectoria que non debe ser adecuada, non é adecuada. Que facemos? Estamos a desarrollar unha campaña dende xaneiro, ca nova Consellería, sobre todo, no eido laboral, fundamentalmente, dirixida a poner de manifesto esta situación, a visualizarla. Pois con formacións, con cursos, con webinares, sobre todo, dirixidas ás traballadoras, ás traballadores e ás empresas, co obxecto de que todo isto vaya asimilándose e que despois se fagan necesarias modificacións nas costumes das empresas, nas formas de traballar nas empresas, nas condiciones de traballo, para que todo isto pouco a pouco vaya modificándose. Pois moi interesante, moitas grazas. E tamén, por outro lado, gustaríanos saber, no ámbito formativo, que tipo de accións e programas se están desenvolvendo para mellorar o trato prestado por calquer perfil profesional con respecto a asuntos tan sensibles e en ocasións tan descoñecidos como é o acoso sexual. Sobre acoso sexual, por exemplo, imos empezar unha formación o mes que ven para que se coñeza como pode ser erradicado cando é ou non é, non sempre ten por que ser un acoso. Esa formación vai ser online, vai ser práctica, con casos prácticos, con poner de manifesto como se fai un protocolo. É un exemplo. Queremos facer moitas máis, e fixemos xa varias formacións sobre a conciliación, por exemplo, sobre o teletraballo como modo de corresponsabilidade e de conciliación, sobre como facer un plan de igualdade. Temos máis en proxecto como unha empresa pode facer un proxecto, unha política de selección de persoal e de ascenso
tendo en cuenta a igualdade, que é unha cousa que non sempre está sobre a mesa. Para eso queremos contar con empresas, que xa contamos con algunhas, que non hai moitas que ten esta igualdade moi asumida e que intenta mellorar e mellorar, pois queremos contar con empresas que tamén nos sirvan de exemplo, non? Porque está claro que este problema non vai ser resolto de maneira rápida, non? Igual que dicen que a igualdade é algo que temos claro todos e todas, non vai ser rápido, pero sí que temos que dar pasiños e non volver nunca hacia atrás e consolidar todas aquelas pequeñas metas que xa estamos conseguindo. Pois iso é importante, mirar hacia adiante, nunca hacia atrás. Pois moitísimas grazas, a verdade, sempre por estar aquí e por informarnos tamén. Grazas, de verdade, a Nava Castro, que é a directora de Turismo de Galicia, e tamén a Elena Mancha, que é a responsable do eido de Igualdade Laboral. Moitísimas grazas ás dúas. Encantada. E te máis eu, Sabela, quedamos aquí, e como boas peregrinas, que temos tamén que coller, descansar, coller forzas para seguir este camiño, e que mellor que facelo mirando este vídeo que temos a continuación, que é Camiño de Santiago, experiencia contemporánea. Ola de novo a todas e a todos. Bueno, digo vos unha cousa, estaba mirándome pola pantalla e normalmente non solo ter o pelo rizo, e de repente mireime e non me coñecín. Isto xa é un problema. Bueno, como decía, benvidos de novo, estamos aquí xa coas nosas convidadas, 3 das nosas convidadas, porque hai unha cuarta que xa coñeceremos despois. Darlles as grazas ás 3 por estar aquí, como sempre, 3 mulleres referentes maravillosas que asimos coñecer, que seguro que xa tedes moitísimas ganas de facelo. Comezamos contigo, Mamen. Mamen Quintas, que é xerente e cofundadora de Ficción Producións e Audiovisual de Servicios Kairos. Estudou Turismo e Ciencias Empresariais en Santiago de Compostela. Comezou a súa andadura profesional no mundo audiovisual no ano 1988 no equipo de produción para a serie de ficción Os Outros Feirantes de CTV. E dende ese momento, ata a actualidade, non deixou de traballar no sector audiovisual. Formou parte do equipo de producción en series como Compañeros, Nadas para Siempre, de Antena 3, Bravo. ou films como A Promesa. Pero no ano 2003, de un cambio na súa vida, creou xunto co seu marido a productora Ficción Producciones, levando a cabo proxectos audiovisuais de grande éxito como a serie de Amazon Prime, para Amazon Prime, Tres Caminos, a serie para Mediaset, Vivir sin permiso, a miniserie Códice, os programas de televisión A Casa da Coella, Fun polo aire para a Televisión de Galicia ou a película Esquimbare, coa que recibiron numerosos galardóns como o premio a mellor película internacional no Festival de San Diego, a mellor película internacional no Festival de Kansas, entre outros. No ano 2018 recibe o premio Mujer Empresaria 2018, impulsado por CaixaBank, e actualmente a súa productora traballa na postproducción dunha nova serie de ficción para Amazon Prime Video, Operación Marea Negra, que estamos desexosos de poder vela, mirala. Unha muller traballadora, unha muller emprendedora e amante do seu traballo, e un auténtico prazer terte aquí hoxe, Mamen. Moitas grazas a ti.
Grazas. Conocemos a seguinte das nosas convidadas. Ela é Xiana Domínguez. É unha adegueira e viticultora de Póvoa de Tribes. A súa vida estivo sempre vencellada ao mundo do viño. Os seus bisavós, avós, os seus pais cultivaban os viñedos, as viñas e facían viño. Estudou enxeñería agrícola e traballou nunha cooperativa valenciana como técnica de calidade de viños, experiencia que lle valeu para vivir fora da casa e darse conta de que tiña que voltar, levar a cargo pues, ese negocio familiar, que era a adega e os viñedos. Despois de 10 anos, segue diante de xerencia da súa adega, que é Chao de Couso, onde fai 2 viños tintos, un xoven, que se chama como a ela, Xiana, e un Mencía crianza en barrica de roble Alcouce. É unha apaixoada tamén do seu traballo e como ela vendí, estou onde quero estar. Moitísimas grazas, Xiana, un placer. E xa coñecíamos antes a Sabela Maneiro, pero agora vamos a ver un poquinho máis acerca dela. É cantareira e pandereteira, dende moi nena xa formou parte de diferentes asociacións no seu pobo, asociacións musicais. É compoñente do grupo Tanxugueiras, formado por 3 mulleres, como decía antes, que Olaya, Aida e máis ela mesma. No ano 2018 publican o seu primeiro álbum e a partir dese momento o trío inicia unha traxectoria que as leva a visitar soamente nos 3 primeiros anos, máis de 100 escenarios de todo o mundo, acompañadas polas súas pandeiretas e recibindo premios como o premio a mellor adaptación dunha peza tradicional nos 19º premios La Opinión de Música de Raíz 2020 ou o premio a mellor grupo musical tradicional e folk nos premios Martín Kodaks da Música 2019, entre outros. O seu último single, Midas, ten influencias de sons próximos ao trap ou a música electrónica, con máis de 50.000 reproduccións en YouTube en nunha fin de semana. Nada máis sair, pois imagina os 50.000 reproduccións. Mídase a carta de presentación destas cantareiras do século XXI. Fai o que lle gusta facer e o fai de maravilla. É un placer tervos a todas, as tres, mulleres maravillosas, todas vos, e a verdade que sempre é un luxo. Bueno, pois comenzamos, Mamen, se parece, falando dos comezos. Porque ti comezas a traballar, como falaba ao principio, porque Mamen, aparte de todo o que estudiou de turismo, económicas e demais, ela estudou música tamén, música, baile e demais. E apareceu así casi de improviso na túa vida un casting que foi o que fixo que agora mesmo traballes onde estás traballando. Contanos un pouco esa experiencia. Sí. Eu, bueno, non son galega, estaba fora, estudiaba fora, e meus pais querían que fixera pois, ballet, música, fixen solfeo. A xente me rexeita moito o solfeo, a mí gustábame moito, e sigue me gustando moito. Estaba estudando empresariales e me dixeron collen xente para a primeira serie de ficción de verdad que se fai fora de Platón, exteriores, era un luxo facer esa serie. Presenteime e colleronme de auxiliar de produción. Hoxe as categorías profesionais do audiovisual están como moi fixadas, cada quen ten o seu departamento, pero daquelas un auxiliar de produción facía todo. Desde facer cafés a barrer o set ou a limpar a roupa do actor do día seguinte porque non había dobles de acción, non? Nin había dobles de vestiario. Pero a mí parecíame apaixonante. Entonces, bueno, pues eso, facíamos un capítulo con Alfredo Landa, outro con Rosé de Palma, outro con Gabino Diego. Foi unha experiencia moi boa. Entonces, bueno, pues cando te entra o gusano do audiovisual, creo que xa non o deixas máis, se che gusta de verdad, e ata aquí, pois seguín. Menos mal que apareceu na túa vida, porque gracias a iso pois temos maravillas como as que facedes na vosa productora. Moitas gracias, Cristina. Xiana, pois bueno, no teu caso, o teu xa ven de cuna, non? Vens dunha longa tradición familiar, e o viño está na túa vida dende que naceche, pero hai unha cousa curiosa. Ti e mala tua irmán, porque sodes dúas, vos criáchedes no mesmo sitio, etcétera, pero ela tirou por outra rama, vale? E ti adicaste a isto. Xa o tiñas clarísimo desde pequena que querías adicarte ao mundo do viño? Penso que non, Non. Penso que non. Penso que me veu así de non sei decirche en que momento decidín, pois isto é o que quero, sabes? De repente, pois fun á universidade e con vistas xa a tirar dun negocio que montaran os meus pais. A día de hoxe creo que foi unha das mellores decisións que tomei na miña vida, porque o meu traballo gústame moito, dame unhas libertades que ao mellor noutros non tería, vivo na miña casa, o sea, vivo no meu pueblo, na miña terra, e a verdade é que estou moi contenta.
Que maravilla. Así dá gusto, todos así amantes das súas profesións. E no teu caso, Sabela, como falaba ao principio, empezas a tocar, a cantar en asociacións musicais do teu pueblo. Como faz para dar ese salto? Como vos xuntades? Como foi ese camiño? Bueno, hola, ya eu somos irmáns xemelgas, e daqui din moitos que nos parecemos. Miña nai así me dixo, e creo que non me minte. E despois conocimos a Aida porque veu a estudiar na de Ribeira e veu a estudiar a Santiago, e aí nos coñecimos. E a verdade é que con Olaya sempre cantaba, non? Era algo que facíamos desde pequenas e nos encantaba. Pero veu Aida e foi un amor a primeira vista. As nosas voces foron que fixeron aí, empastaron brutal e dixemos, bueno, pois polo menos vamos a montar un grupo para ir ás foliadas e aos seráns para pasalo ben e tomarlle un chupito de licor café e pasalo perfecto. Que pasa? Que non sei como pasou tan rápido o tempo, nin como, pois estou aquí sentada con vos. Foisenos das mans. Foisenos das mans completamente. A verdade é que cada pasiño que dábamos era super ilusionante, e que damos é super ilusionante, pero en moi pouquiño tempo pois foi todo moi rápido, e a verdade é que estamos super agradecidas de todo o apoio que estamos tendo de toda a xente, e é magnífico. Non che sei decir tampouco como nos levou a isto, simplemente botas un pasiño a andar, botas outro pasiño a andar, botas outro pasiño a andar, e de repente, pois, diste, ostras. Iso vos pasou un pouco tamén a vos, non? Na produtora. Sí. Vos empezachedes de cero, que como decías, totalmente. Do 2003 erades 4 persoas traballando, tío, teu marido, máis un cámara e un montador. Agora mesmo sodes, non quero confundir, 52 persoas. 53, fluctúa. Bueno, cando estábamos na serie, pois éramos 100 e algo, rematamos a serie o día 3 de setembro. Entón, bueno, pois temos épocas do ano no que temos unha plantilla enorme, pero despois son máis ou menos a plantilla estable ronda os 50 persoas, porque facemos un programa diario que require moito equipo, moito cámara, moito redactor, moito reporteiro. E tamén veste crecer, porque eu creo que se tires un apaixonado da túa profesión, non te planteas canto tempo estou a dedicar, que teño que facer, teño que renunciar a certos aspectos da túa vida, como é pois sair máis, ou eu teño 2 fillas, fun nai moi xoven, pero tiña claro que quería traballar. E tiña claro que as quería moito, pero tiña claro que quería facer tamén eso. Entón, bueno, pois teste que facer un plantexamento de vida, decir, bueno, pois, veña, quero facer isto. Entón, unha cousa che leva a outra, vas crecendo, moderadamente, eu, como estaba cos números sempre na cabeza, estou cos números na cabeza, é unha cousa que creo que é moi importante, pois vas te vendo nunha situación cada vez maior. Ademais, creo que, onte falaba contigo, creo que a empresa son as persoas, é dicir, ti podes ter unhas instalacións maravillosas, podes ter un know-how estupendo, podes ter moitísima inversión en maquinaria, pero realmente se faz un equipo, o tes todo. Entón, creo que o mellor que pode ter, o patrimonio mellor que ten unha compañía é o persoal. Entón, se tu cuidas a túa xente, nos temos xente que está desde o primeiro día que se creou Ficción Producións, é dicir, fai 17 anos ou 18 anos. Entón, para nós eso é un privilexio. Temos moitas familias, temos a familia carnal e temos a familia de ficción. Entón, bueno, pues, creo que eso te motiva todos os días, entón, bueno, pues, vas crecendo paso a paso. Tamén un pouco a clave do éxito, non? Tamén cuidar a toda a xente que traballa contigo, sí, para que todos remedes no mesmo sentido. Totalmente. Sin eles non faz nada, sempre o digo. Sin o teu equipo, sin a túa xente con que comes, pasas máis horas na empresa que na casa, moitas máis. Nos, ás 8:30, 9 menos algo, estamos na empresa hasta 7, 8 da tarde. Comemos con eles, tomamos café con eles. En rodaxe xa non queremos decir as horas que pasas con eles, non? Te vas por aí como en 3 camiños, pois a facer o camiño desde Roncesvalles 5 veces cun equipo durante meses, dormindo, comendo, desayunando, bueno, pues, almorzando todo o día con eles. Entonces, bueno, pues, convivindo, xa sodes parte da familia. Tes que querelos igual que a túa xente de carne. E Xiana, ti, contame, porque mira, eu falei con ela outro día por teléfono, me estaba dicindo, mira, estou agora mesmo vendimiando, o sea, ela está, claro, está aí o pedo cañón, unha traballadora tamén nata, que aparte é unha paixón para ti, pero tamén como foi esa evolución dende que chegas, porque claro, cando chegas ao negocio familiar, imagíname que tamén terías ti que impoñer as túas ideas, a túa forma de traballar, ou como foi? Sí, eu cheguei, bueno, porque a meu pai lle diagnosticaron unha enfermedad, entonces el tuvo que jubilarse. Entonces, pues cheguei eu. Meu pai facía
facía un viño que seguín facendo eu, e despois eu, pois, dinlle o meu toque sacando un moi meu, que sempre digo que é moi meu, porque se chama como a min é salvo unha etiqueta, o sea, que máis meu non pode Mais ser. teu, non? Eso foi un ano que veu un granizo na zona do Vivei que arrasou, foi un ano moi complicado, foi o ano que decidín, digo, vou facer este viño, sabes, veu o meu granizo e digo, bueno, e agora que fago? Entonces, ao final, foi tanto estrés, tanto cansancio, tanto que digo, no, isto aquí fago un homenaje a min misma por todo o que sufrín. A verdade é que unha maravilla. Estou encantada. Foi un éxito nada máis salir. E despois seguín plantando viñedo, os meus pais pois, tiñan uns terrenos xa plantados, eu seguín plantando, sigo plantando, a miña idea é seguir plantando, aunque, bueno, é bastante complicado porque son terrenos que están moi abandonados, bueno, tens que escarbar un pouco para que aparezca o dueño porque o millor morreu fai 100 anos, non? Entonces é complicado. A miña teoría é tú desbroza e os 15 días xa sabes de quen é. Entón é un método desbrozadora e apareceme, digo, pois ala, venga, comprocho. E a táctica... A táctica perfecta. Sí, perfecta. E a miña idea é eso, seguir plantando, seguir con estes dous viños. Vou a mirar, teño un amigo que é así un pouco pesado, e dixome, por que non faz viño blanco? Por que non faz viño blanco? Porque só fago tintos. Digo, joa, porque que dá máis traballo, vendo as uvas, pagan máis ben, sabes? Digo, pois tens que facer viño blanco, non sei que, non sei quanto. Digo, bueno, pois este ano, onte, precisamente, estaba vendimiando as uvas para ese viño blanco que vamos a isto é un experimento para beber entre nós, a ver se gusta ou non gusta. Para beber entre nós? Sí, podes dir si queres, isto é para beber entre amigos, que hai bastante, sabes, non fixen así bastante porque gusta entre bastante. todos podemos decir si nos gusta claro, ou non nos gusta. Claro, entonces o ano que ven, pues, a idea é comercializalo. Pois estaremos aí tamén pendentes dese viño blanco, que seguro que está igual de bo que o tinto. No teu caso, vamos a falar dese momento, porque, claro, facedes música tradicional, onde xa hai moitísimos grupos que fan ese tipo de música, pero vos dadeslle unha volta a esta música tradicional. Sabedes tocar xusto na clave para facer o que facedes vos, porque é unha mestura, non, entre música máis contemporánea, etc. Como foi ese paso, ese camiño a seguir? Bueno, ese proceso, nós tiñamos na nosa cabeza, supoño que lle pasará tamén a elas, non? Que tes un concepto na túa cabeza que o queres sacar, pero que aínda necesitas estudiar e saber como vas a sacar de aí, non? Nós sabíamos cal era a sonoridade que queríamos en Tanxugueiras, pero claro, hasta que consigues esa sonoridade tes que pois estudiar, mirar máis coplas, mirar, etcétera, por facer un estudio grande hasta chegar a esa sonoridade. Sí que sacamos o segundo disco, Contrapunto, que o que fixemos foi solamente voz e percusión, pero xa íbamos lanzando así algunhas bases para que a xente xa se fora poñendo en sintonía, e a verdade é que facelo con moita valentía, porque a música tradicional, pois, hai que ter moito cuidado, non? Nós sempre decimos que facemos as cousas con moitísimo respeto, que non facemos, nós sacamos dunha base tradicional e facemos a nosa música como nos gusta, sin intentar ofender a nadie. Agora, hai que ter moitísimo cuidado porque pode haber alguén que se ofenda porque pensen que este é o tradicional. Non, o que facemos nós non é tradicional, é sobre unha base tradicional. E creo que é necesario tanto salvagardar o que hai, non? Como unha peza de museo e seguir ensinando aos nenos e as nenas, pero tamén facer unha evolución, como evolucionou o rock, como evolucionou pois o blues, o jazz, como moitas músicas que son de raíz, non? Está claro. Aparte que é unha auténtica maravilla, porque escoitalas dá gusto, non? É unha maneira tamén de chegar a outro público, a xente máis nova. Claro, nós sabíamos que si queríamos que a xente nova escoitara música tradicional, tiñamos que falar igual que eles, sabes, no mesmo idioma, e tiñamos que descodificar a música da mesma forma, senón nunca vas a chegar. E despois atrapalos aí e dicir, mira, isto é unha pandereta, e se toca así, e isto é o canto de tal, é a forma que tes, non? Que van a ver, pois midas, van a ver figa ou outros temas, e de repente o algoritmo de
de Spotify, etcétera, pois aparece aí, pois nós tocando a pandereta, solo cantando e voz. E non son Galicia, que vos o público non solamente aquí. Estamos falando que se vos, os eurofans vos elexiron de toda España, que é unha auténtica pasada, de verdad que... Sí, é unha mirar. pasada. Sí, Te sí. imaginas, estás tan xugues en Eurovisión? Bueno, encantaría, mas aparte sería perfecto. Ano Xacobeo 2021-2022, que Galicia estivera representando Eurovisión, non pode ser mellor. Eu xa teño os pelos como escarpias, vamos. Mi madriña. Sí, que maravilla. Bueno, seguimos falando un pouco, neste caso, da figura da muller, vale? Porque estamos en Xacobeo Peregrinas e a muller é o pilar fundamental destes encontros. No teu caso, empresaria, no mundo audiovisual, onde os cargos, casi todos os cargos máis importantes de televisións, etc., son homes, non? E ti tes que estar aí lidiando con eles e traballando man a man. Como se leva iso? Pois eu creo que se leva non poñéndote límites. Eu sempre penso que cando empecé a codearme con operadores importantísimos de televisións e plataformas, ao principio, pois, tremen as pernas, non? Porque dis, me voy a ver con unha persona moi... Pero eu creo que tens que somatizar que non te podes poñer límite ningún. Entón, se ti vas con esa seguridade, ou foi o meu caso, é a práctica que fixen eu sempre, se ti vas coa seguridade de que, bueno, pois levo un bon produto, vou vendelo, vou somatizar meu pitch, vou facelo o mellor posible e tal, non tes por que ter inferioridade en nada. Na primeira xuntanza, pois podenche un pouco, bueno, me pasou con un operador, un directivo moi importante dunha canle nacional, que estábamos 5 homes e eu, entonces non me dixeu a mirada en toda a reunión. Na primeira reunión foi así, eu levaba o pitch, eu facía o pitch, é dicir, os outros viñan como tamén e tal. Na segunda reunión xa tivo que comerme, na terceira reunión tivo que aceptarme absolutamente falar comigo. É dicir, eu creo que ti tens que facerte presencia xestual ou formada ou con moita máis, tens que prepararte moito máis que se cadra cos teus compañeiros, pero sí que o lenguaxe teu corporal é moi importante diante deles, entón creo que foi unha cousa que intentei ensaiar, intentei ter presente, porque senón non iba a ter voz, ibanme comer, non? Entón, bueno, pues creo que é algo que sí, que costa, pero eu nunca me puxen límites, eu nunca considerei que tiña menos oportunidades que un home, a verdade é que nunca considerei. Creo que sí que hai moitas mulleres que lles pasa, por eso hai que intentar, nos meus equipos sempre hai moitísima muller, eu traballo moi ben coas mulleres, non nos poñemos zancadillas, como din, eu creo que son un pouco xa estereotipos, e creo que xa está un pouco manido tamén, sí que existe, non? Pero creo que as mulleres de hoxe en día, eu son moito máis mellor que todas vós, pero creo que non nos poñemos límites e todo o contrario. Traballamos moi ben e moi a gusto entre mulleres, confiamos moito entre nós, comprendemos moi ben as homes dos nosos equipos, as súas inseguridades, iguales que as competitividades das mulleres. Entendemos máis. Eu creo que temos moita empatía, moita inteligencia emocional, que é moi importante. Entón, bueno, temos uns valores que os homes non teñen, e eles teñen uns que nos non temos. Pero, insisto, eu nunca me puxen ningunha parede de decir, es que non sei que, non vou poder, os homes son moito máis importantes que a nós, o camiño, non. Bueno, pois xa me aceptarás ou xa me terás que ver diante túa negociando o que sexa, porque así non queda outra. Pois así me gusta. Mira, a mí encántame escutar falar esta muller a Mamen, porque esa lo dicen por teléfono na reunión que tivemos, que a verdade é que é super xenerosa e é unha maravilla, porque non calquera persona, estamos falando dunhas das produtoras máis importantes de España, é a verdade, non? Fala con unha naturalidade, con unha verdade increíble, e a verdade que te agradezco un montón, grazas. E que non quero aquí todas... No, xa estaba pescado vendido, sabes? Eu creo que xa non vamos estaban a ver na liña, Teño máis anos, teño máis percorrido. No. Eso. Xa falaremos. Bueno, xa falaremos despois. Bueno, entón vou contigo agora. Que tal no mundo da música? A ver, na cultura, ser muller. Iba con Xiana, pero xa cambio contigo. No, vai con Xiana. Que tal? No mundo da música, sendo muller, bueno, como en todos os lados, bastante complicado. Sí que, bueno, que contaba, non? Que cando nos íbamos soas, cas tres panderetas por aí adiante, que tempos,
sí que ao mellor íbamos con algún amigo que nos viña a acompañar, que non tiña nin idea do que tal, ao mellor íbamos a tocar a algún sitio e viñan a dirigirse a él. E a nós, non, sabes, é como que nos vían aí, pero iban a dirigirse a él, era o rollo de, ei. E despois comentarios de que por ser mulleres non íamos a chegar a ningún sitio, que necesitábamos un home detrás que nos levara, e iso dunha persoa nova, e un home, en este caso. E claro, pero que cho di en plan paternalista, non en plan que non che parezca mal, isto digo por vos, si non hai un home detrás, en plan, te quieres unir al carro, verdad? Que va por aí. Pero sí, é unha das cousas así máis bonitas que nos pasaron e máis que nos quedarán no corazón gravadas foi cando fomos tocar a India. Fomos tocar a India porque nos levábamos moi ben con un promotor e un productor dali de Rajasthan, en Jodhpur. E ali vamos, nos e dos músicos. E claro, cando chegamos ali, tiñamos Divya, que era o promotor, nos dixo que tiñamos que cantar con un grupo rajasthaní local. Dali, e nos, claro, decíamos, claro, aquí estamos en Rajasthan, xusto na fronteira con Pakistán, cuidado, sabes, en Jodhpur. Entón, no principio foi moi complicado. E ainda por encima, noso intérprete tamén era muller. Entón, simplemente se dirigía aos dous chicos que estábamos. Pero pouco a pouco fúmolos levando ao noso terreno. Eu acordo que había ali un deles que era Dane Khan, porque eran todos cans. O sea, en serio, Era Dane Khan, era Sin Khan, non sei que, Khan, que acababa de ter unhas gemelas. E ele estaba moi triste, moi triste. Entón, nos explicábamos que ten oportunidades fora da India, que na India tamén están empezando a cambiar cousas, e el choraba polas súas fillas. Bueno, pois de non mirarnos a ser amiguísimos. Ainda nos seguimos no Facebook. Sí, ai, mira que bonito. Pois para que mires aí vos respeto sí, total. Sí, pero grazas. primeiro houbo Sí. moito, non nos miraban nin a cara. Era un rollo de... Pero bueno, pouco a pouco é facerse respetar moitas veces e tamén ponerse cada unha na súa posición, como decías, está claro. E no teu caso que tamén o mundo do viño é un mundo aparentemente, mayoritariamente, de masculino, de homes, non? Sí, eu penso que sí. Bueno, ahora somos, bueno, vamos sendo bastantes mulleres, non hai, pero de toda a vida sempre foi un mundo de homes. Son que as mulleres traballaran detrás, esas cabezas visibles sempre eran homes. Eu a verdade é que no meu caso nunca tuve ningún problema. Eu vou a ser sincera, nunca tuve ningún problema, porque era novedad. O sea, unha rapaza nova metida nesto, pois chama a atención. Entonces, a min a verdade é que neste caso sí que se me abriron moitas portas por o simple feito de ser muller e nova. Que despois o meu traballo tamén o fago, e fago ben. Entonces, supoño que é todo un conxunto. E nada, eu estou encantada. Sí que estou moi rodeada de homes, porque conmigo traballan homes, o meu enólogo que leva conmigo pois, desde que eu tiña, non sei, 13 anos, porque xa traballaba co meu pai, tamén é un home, e bueno, tamén me axudou moito desde o principio hasta ahora. Entonces, bueno, eu sí que non tuve problema ningún, naide me dixo nada, de feito, eu con que máis me relaciono cos señores que teñen as viñas ali ao meu lado, no? Que fan o viño para casa e veñen a pedirme consello, veñen a charlar conmigo, eu que sempre vou ca música e non me dou conta de que canto, pois veñen, ai, que contenta estás hoxe, como cantas, non sei que, entonces, bueno, ben. Sempre acaba vendo casi unha relación de amizade ou de... Sí, eu cos veciños de viña, sí. A non ser que sexan os que vas a desbrozar as fincas. Eses xa veñen un pouco máis de... No, eses veñen contentos, porque ainda encima que ya desbrozas de gratis, bueno. sabes? Para que se poñan cabreados, sabes? Que senón... Mira, vamos a falar tamén dunha parte moi importante das máis, casi tamén de Xacobeo Peregrinas, que é o Camiño de Santiago. Mamen, eu xa sei que ti, bueno, decías fai un momento, non? Que o fixechedes cando gravachedes a serie Tres Camiños. Cantas veces? 5? 5 veces? Sí. 5 veces o camiño? Porque nos facíamos na serie, ten 3 temporalidades, entón se contan 3 camiños distintos, na primavera, no verao e no inverno, entón tivemos que facelo, e despois tes que localizar, primeiro faz localizacións de set,
E logo xa faz localizacións técnicas co todo o equipo, que somos, bueno, que somos moitísimos. Entón, o fixemos 5 veces e foi unha experiencia maravillosa, tanto de rodaxe como humana. É dicir, todo o equipo, porque claro, nós tiñamos no equipo alemáns, franceses, italianos, galegos, mexicano, rodábamos en inglés, e tíamos xente de todas partes. Entón, claro, foi unha experiencia, fixemos como a comuna, porque además nos colleu o COVID, o 13 de marzo estábamos rodando na Rioxa, todo o mundo para as súas casas, empezar a buscar avións, trens, e todo, bueno, para poñer a cada quen no seu hogar e estar coa súa familia, porque todos o querían e necesitaban. Pero, claro, faz como unha... É dicir, eu creo que o equipo que fixemos, Tres Camiños, quedará unido para sempre, pola serie e polo que como sentimos o camiño, non? Todos os que estábamos ali. A xente de fora alucinaba, non? Collemos neve, collemos sol, collemos vento, collemos frío, collemos COVID, collemos todo, non? Entón, bueno, pois foi unha experiencia para non olvidar xamais. Despois retomamos o día 25 de maio, como che decía onte, fomos a primeira produtora en decir, mira, se outros sectores poden traballar, o sector audiovisual tamén ten que traballar. Fomos a primeira produtora que saiu á rúa a facer de novo unha serie, e a verdade que foi moi ben. Acabamos a finais de xullo en Portugal, todo saiu estupendamente, non tivemos ningún contagio masivo, bueno, nin masivo, nin individual, non tivemos nada. Tiñamos moitas precaucións, un protocolo moi estricto de rodaxe. Vivíamos tamén un pouco aillados, como che comentaba onte. Nos tiñamos os hotéis para nós, o catering para nós, os coches para nós, os conductores, os coches para nós. Entón, éramos moi estrictos, eu sou moi así na rodaxe, e decía a xente, no se sale del hotel. Es que non sei que, no, es que non se sale del hotel. Entón, non deixábamos a xente nos fines de semana que saíran para que non se reaccionaran co resto da xente, e gracias a eso pudemos rematar. Pero rematamos co corazón cheo de experiencias. O director principal, Tito López Amado, que é de Ourense, ten como unha carga, recolleu unha carga de todo, de amor, de compasión, de verdade durante o camiño, que tiñan unha situación personal complicada, como moitos de nós, ou algún de enfermedade, outros eu tiven tamén unha enfermedade no medio e tal, e creo que a todos nos vai quedar sempre o que nos aportou o camiño, da xente que estaba aínda por ali, dos que o fixemos, de como rodamos, foi algo moi, moi especial. É que non sei, que terá o camiño, de verdad, que é algo, como sempre digo, que hai que vivilo, porque é único. E tamén, xa que falache do tema da pandemia, non? Grazas, non sei se dicir grazas, pero bueno, a pandemia trouxe consigo tamén no audiovisual novas formas de rodaxes, non? Me falabas tamén onte. Bueno, creo que a pandemia fixo dúas cousas polo audiovisual. Primeiro, que se deu conta que durante a pandemia a cultura pois foi un acicate foi un respiro para todo o mundo, non? Entonces, non só o audiovisual, tamén a música, a literatura, é dicir, toda a cultura un pouco nos salvou a todos, porque se non tiñamos eso, que tiñamos? É dicir, estábamos aillados, os humanos estamos para socializar, para relacionarnos, e non tiñamos eso. Entón, creo que para nós, no audiovisual, no eido audiovisual, foi moi importante, porque desde aquela exponencialmente se produce por 20. É dicir, ahora mismo non sei se isto vai seguir, ou galla que sí, pero ahora mismo se produce dunha maneira, vamos, xa casi incontrolable, non? As plataformas demandan moitísimo contenido, porque a xente, bueno, pois, o tema xerrealista das televisións xa o temos menos presente, e queremos ver a carta o que queramos ver e cando queramos ver. E, por outro lado, pois, xurden novos métodos de rodaxe, porque nos demos conta tamén de que non podemos concentrar pois grandes masas de xente se cadra nun momento. Tes que duplicar xente, tes que facer moitas cousas en VFX, en postproducción, tes que facer con pantallas de LED. Ahora comentaba che onte que se acaba de estrear unha peli que está absolutamente rodada nun croma de 4x4. Do inicio ao final. Esta peli do Airbnb, que van 4 nun coche. Por que? Porque esa peli se rodou en pandemia. Entón dixeron, que facemos? Pois hai que facela. E despois, bueno, pois, mediante o VFX, pois metes todos os entornos, metes unha moto que pasa, é dicir, tanto elementos físicos como elementos virtuais.
Entón, creo que esas son cousas que nos teñen que facer reflexionar a nós os que facemos audiovisual. De feito, nós estamos agora con un plató en construcción moito máis grande, compramos unha nave moito mellor, non sei se estamos tolos, pero si que o fixemos, compramos unha instalación moito maior e nos estamos dotando de tecnoloxía que nos permita, nun momento dado, pois seguir producindo e seguir rodando. Se todo vai ben, claro, que nunca se ten que creer nada a ninguén, porque estas cousas, de repente estás ben, antes decías que levas moitos anos, sí, pero tan pronto eu aprendi unha cousa, tan pronto estás moi ben, como estás moi mal, tan pronto vai che fenomenal, como de repente pois, tens que pasar unha época de secano, de repente estás na cresta da ola, de repente estás... Entón, eu creo que o máis importante é non creerche nada, traballar todos os días, ter o equipo todo, se podes mantener, que o último que salga pola porta sexas ti, pero, perdón, o último que salga pola porta sexa o que leva contigo toda a vida. Entón, creo que iso é moi importante. E así, pois, podrás seguir, pero sin creerte nunca absolutamente nada. É como a vida mesma, realmente é como o camiño, igualmente, o camiño de Santiago é así, non hai días mellores, peores, hai días que parece que non queres seguir adiante, pero sacas forzas de onde sexa, hai a veces que vas con moitas ganas, parece que pasas kilómetros e kilómetros e outras veces non. A veces tens que axudar a alguén que atopas no camiño, justamente, levar o seu ritmo cando ti levabas un ritmo máis rápido, axustarte a ese ritmo, entonces hai que pregarse e volver a expandirte, non? Bueno, pois esas cousas é as que aprendes durante a vida e as que tens que aplicar ao teu negocio. Claro que sí. Vivir o día a día, falando iso do Camiño de Santiago, bueno, eu non sei, Isabela, creo que non o fixeche, pero recorriche, creo que todas... Eu creo que todas as vilas, todas as vilas os concellos por onde pasan todos os camiños de Santiago. Igual me queda un ou dous, pero pouco máis, non? Pouco máis, sí. Pero con ganas de facelo. Sí, sempre tenho moitísimas ganas de facer o camiño, pero destas cousas que tes que dicir vou, sabes? Non dicir, bueno, a ver se teño este tempo e collo estes 15 días, este mes para ir, porque así nunca faz nada. Pero sí teño moitísimas ganas. Eso mesmo lle pasa a Xiana. Sí. Teño que buscar o momento, agora que paras en novembro, creo que parabas, non? Sí. Deixa o mar dun lado, xa lle dixen que hai unha vía que é a da costa, por exemplo, o Camiño Portugués, que o podes facer, pasa por moitísimas zonas de mar, miras o mar e faz o Camiño de Santiago. Sí, é unha asignatura que teño pendiente. A min o que me costa é coller tantos días seguidos libres. Bueno, e despois andar. É imposible. Iso é sano, iso é sano. Porque hai que andar moito. Despois hai que andar moito. Hai que andar moito. Pero sí, mira, no, pero va, o fan persoas de todas as condicións, de todas as idades, o sea, eso hai que coller e decir, o vou a facer e ter ganas que é o máis importante. Xente de 80 anos facendo camiño, de 100 aparte, anos. Un dos meus hobbies é andar polo monte, o sea, que tampouco... Eso non é o problema. A min o problema é coller... Digo, pois vou a coller unha semana libre, non me acordo a facer eso. Claro. O sea, de ter vacacións é que non me acordo. Bueno, de vacacións, de coller, de feito este ano dicía, eu quero irme, pero quero irme a un sitio de playa, de sol, de tumbonas, de cubatitas de colores. Con la pulserita, unha cousa así, de descansar. Sí, sí. Así nese, estou contigo. E si hai barras e dentro da piscina, perfecto. Mellor. Sí. Bueno, pois deixamos uns días para ese tipo de vacacións e outros para facelo camiño. Que hai que tirar polo noso a nosa terra, que temos unha maravilla. Bueno, falaba ao principio que vos estades aquí, esas tres convidadas maravillosas, pero temos unha cuarta convidada que a temos tamén connosco, non aquí presencialmente, pero sí de maneira virtual. Vou a presentar. Ela chamase Victoria Beguín, que seguramente que moitos deles xa coñecedes. É escritora e catedrática de matemáticas, está licenciada en Ciencias Matemáticas e en Psicoloxía. Pertenceu ao corpo de catedráticos do Instituto de Enseñanza Secundaria na especialidade de Matemáticas e na súa faceta como escritora publicou 4 libros, entre os que destacan Matemáticas e Camino de Santiago ou Vía Láctea, Camino de Almas, Dioses e Peregrinos, Camino de Santiago. Imos coñecela. En primer lugar, quiero agradecer a Xacobeo Peregrinas el haberme invitado. En el año 1989, en julio, en verano, peregriné a Compostela por el Camino francés. Y en uno de los trayectos me pregunté, ¿cómo relacionar las matemáticas con el Camino de Santiago?
La pregunta surgió porque yo daba clase en un instituto de secundaria como catedrática de matemáticas y siempre les decía a mis alumnos que las matemáticas estaban en todos los sitios, que simplemente había que saber mirar. Bien, no encontré respuesta a mi pregunta, la trasladé a mis compañeros y tampoco lo encontraron, pero quedó archivada en mi memoria. Y tiempo después comprendí que los peregrinos a lo largo de los 1000 años siempre han tenido que orientarse, estimar distancias, tiempos y comprar en los mercados de la ruta. Y al comprar en los mercados de la ruta tenían que manejar sistemas de numeración, técnicas de cálculo, sistemas de pesas y medidas y sistemas monetarios. Y en todo ello había conocimientos matemáticos. Entonces pensé hacer una historia de la matemática cotidiana empleando como fondo la peregrinación jacobea. Y ello dio lugar a un libro, Matemáticas y Camino de Santiago, que trata también estos temas y un poco la matemática en la arquitectura. El tema realmente me siguió apasionando y decidí profundizar en la historia de la matemática medieval. Después de varios años de investigación, me publicaron este libro, Historia de las Matemáticas en la Península Ibérica, en el cual hay un capítulo dedicado a la influencia de la peregrinación jacobea en la difusión de las matemáticas medievales. Si a lo largo de la Edad Media se difundieron por los caminos el arte, la música, la literatura, es evidente que también se tuvieron que difundir las matemáticas. Pero este tema está todavía en una línea de investigación muy débil, hay que investigar todavía mucho más sobre él. Pues bien, había todavía nuevas preguntas, me llevaron a un tercer libro, La Vía Láctea, Camino de Dioses, Almas y Peregrinos, Camino de Santiago, en el cual trato sobre qué han pensado de la Vía Láctea distintas civilizaciones y relaciono esto con el Camino de Santiago. En el libro hay una curiosidad, que me inventé una unidad astronómica para divulgación, a la que llamé Camino de Santiago francés desde Roncesvalles y que tiene 750 kilómetros y juego con ella para medir distancias en el universo. Por lo tanto, pues he dedicado mucho tiempo a leer y temas del camino y todo ello me ha hecho pues muy feliz. Y la iniciativa de Xacobeo Peregrinas me ha parecido una iniciativa muy interesante y en ella quiero recordar a una peregrina de la que no se sabe nada, que es un misterio en el Calistino que aparece en las últimas páginas del Calistino y que se llama Gerberga de Flandes. De ella no sabemos nada, pero un recuerdo, un homenaje hacia esa peregrina misterio en el Calistino. Muchas gracias por haberme invitado y ha sido un honor para mí. Muchas gracias. Pois moitas grazas a ti, Victoria Beguín, por estar acompañándonos e ser unha máis destas convidadas de hoxe. E xa que hoxe temos unha adegueira maravillosa que a temos aí preparada e que nos ten algunha sorpresa, contanos, Xiana, que tes aí entre mans, porque hai 3 botellas de viño, 3 copas.
Bueno, eu xa de paso trouxen o viño para que o probemos aquí entre amigas. Moi ben. Entonces, eu trouxen os dous viños que elaboro, que o Xiana, que vos decía, que tiña o meu nombre e a miña cara, que é un mencía xoven, e o Alcouce, que é un mencía pasado por barrica de roble. Neste caso, ten 41 meses, que é como, un mencía con 41 meses. Debe ser o primeiro que se fai na historia con tantos meses de crianza. Así, vamos a probar este. Os dous, maravillosos, xa vos lo digo, que maravillosos. E así probámolos, e xa opinades vos. Estamos desexando xa probar ese viño. E mentres nos ponen aí xa nos pon o viño nas nosas copas, vou-vos a preguntar por algo tamén que me interesa moito, o futuro. Eu xa sei, Mamen, que estás aí na postproducción desa serie que é Operación Marea Negra, que é para Amazon Prime Video. Pero, bueno, cal é o desexo de futuro? Que lle pides a vida? Mais? Seguir como estou. Sí, facer un proxecto de ficción ao ano. A veces, bueno, se che cabalgan un con outro, pero facer un gran proxecto ano contando a historia que queres contar. Gustaríame que non ter sempre que facer temas comerciais. A veces, bueno, pois o corpo me pide facer temas máis delicados, ou máis singulares, ou máis diferentes. Gracias, Xana. Nada. Eso é o que me gustaría, seguir traballando para a Televisión de Galicia, que estou moi a gusto traballando con eles. Nós tamén estamos onde estamos porque eles sempre nos apoiaron e podemos ter unha continuidade. Seguir facendo industria, porque eu creo que a cultura ten que ser industria tamén, non só cultura. Creo que teñen que ir da mao, porque senón non podemos darlle continuidade á xente, non podemos crear un sector potente, non podemos crear postos de traballo, non podemos invertir. Entón, bueno, pois esos son os meus desexos, que a cultura sexa industria, seguir como estou, poder que Galicia este realmente neste momento de tanta explosión de audiovisual que siga donde estamos, que estamos nun camiño de saída moi potente por donde vinimos, que levamos unha trayectoria enorme de audiovisual na nosa terra. Pois seguro que sí. Estou segura, porque aparte estánse facendo cousas con moitísima calidade moi boas. Bueno, vamos a brindar primeiro así, dende o lonxe, con este viño. Bueno, contanos que hai que facer, hai que movelo. Sí, olelo e bebelo. A ver. Boísimo. Moi bo, moi rico. Un queixiño non hai por aí. Como? Un pouco de queixo. Queixiño, verdad, para tomalo? Bueno, e mentre seguimos tamén falando, porque, Isabela, gustaríame tamén saber cales son os teus plans de futuro, que lle pides á vida, bueno, aparte de estar en Eurovisión, nos vindeiros meses, Cala, que se irmou. No, o que lle pido, pois é, primeiro, salud. E despois, con Tanxugueiras, pido levar a música tradicional a todos os palcos e que ocupe un papel importante como outro tipo de outro estilo de música e que por unha vez na vida pois empecemos a valorar o noso e a decir pois jová, que aquí temos cousas moi boas e sobre todo pois seguir con elas as tres xuntas e disfrutar seguir disfrutando moitísimo do que estamos facendo. Disfrutar do traballo, que iso é unha maravilla, non? Sempre se dice, cando faz o que che gusta non é traballo, non? Pois a seguir así. Bueno, e Xiana, e ti, que lle pides? Aparte de facer ese viño blanco, que todos queremos probar, que lle pedimos a vida? Pois eu pidolle poder seguir vivindo das viñas e do viño. Seguir donde estou, porque xa é o que che digo, que eu estou encantada, estou donde quero estar. Entonces, gustaríame poder seguir aí. Pois esperemos que todos os nosos desexos Pues se cumpren, aí está, por todos os desexos, neste Xacobeo Peregrinas, nesta sétima edición, por vos. Sempre nos pasa o mesmo en Xacobeo Peregrinas. De repente estamos con mulleres tan extraordinarias, tan maravillosas, que o tempo nos voa. E xa estamos no fin, que a veces dá moita pena, non? Porque dices, estás tan a gusto, estás tan ben, que todo pois ten que rematar. Chegamos xa a Santiago, chegamos ao fin do noso camiño. Así que, de verdade, moitísimas grazas a estas 4 mulleres, porque foron 4 mulleres referentes, 4 mulleres valentes, traballadoras, vamos, non teño adxetivos para nombrarvos. De verdade, de corazón, un placer estar aquí con vos. Tamén, ¿no? Bueno, tamén 5, vale, de acordo. Veña, 5 mulleres maravillosas, e todas as que estamos aquí traballando
facendo neste Xacobeo Peregrinas. Moitísimas grazas a todas vos, Sabela, Mamen, Xiana, grazas infinitas. Tamén a todas as persoas que nos estivechedes a seguir dende internet, a todas as persoas que estades aquí hoxe deste Pazo Eurostar de Sober, o alcalde que tamén o temos aí connosco, Luis Fernández Gutiá, moitísimas gracias por acollernos en Sober, neste concello tan maravilloso. E decirvos, como sempre, xa vos estamos dando demasiadas pistas sobre diferentes camiños maravillosos. Tedes que facer o camiño, non deixedes de facelo. É a experiencia única, non se pode falar del se non se fai. Así que xa sabes, camiña Santiago, camiña Galicia. Moitas grazas e vémonos no seguinte Xacobeo Peregrinas en outubro. Un bico moi grande e ata sempre. Chao. Has andado el camino ya. Cuando mires atrás, si estás atrapado en la sombra, avanza, avanza. Camiña a Galicia. Has andado el camino ya. Cuando mires atrás, si estás atrapado en la sombra, avanza, avanza. Camina a Galicia.